Freddy Krueger e Terminator van andar por Vigo nuns días, pero antes ímonos traer polo recuncho e comentalo ca xente do Galician Freaky Film Festival. Están connosco Juan de Castro e Paula Pazo. Juan de Castro, director do Galicia Freaky Film Festival, e Paula, coordinadora de programación do festival. Que tal, moi boas, benvidos ao Recuncho Gamer. Hola, boas. Un placer estar. Que tal, como andades? Que andamos xa aí a uns días de que comece aí o Festival Freaky por Excelencia de Vigo e a área metropolitana do mundo. Como vai? A tope. Sen parar todos os días. Que nos podes contar para xente que nunca vira o Galicia Freaky Fest ou non sabe de que vai isto? En que consiste Galicia Freaky Film Fest? Porque xa levades uns cantos aniños con isto. Pois é o festival de cine e cultura freak definitivo, como adoitamos acuñar. Sobre todo é uns días de festa e de cine moi gamberro, que como nos gusta tamén definirnos. Entón, dentro dos festis de xénero, de cinema freak, o Galician pois ten unha personalidade creo que moi especial, que creo que cristaliza cunha sección oficial, unha programación, unhas curtametraxes pois acojonantes, a verdade, porque non é doado miralas en calqueira parte, e logo, bueno, o de que sempre decimos que queremos que a xente veña, ainda que sexa por primeira vez, para flipar coa selección de curtas, que non só é terror, casquería, senón que son ciencia ficción e cousas a veces tamén de humor, esperpento, que como rezan os nosos bloques, non? De que carallo isto, co cu torcido, e logo o ambiente que temos, que tamén é deste, de poder berrar a pantalla, de como unha familia, poder mamar cervezas como descosidos, que parte tamén indisoluble do festival. É toda a imaxe que o público pode ver, non? Das nosas redes, o cartel, a relación co público, cos nosos fiéis, as nosas filas freaks, como adoitamos dicir. Pois ata aí, eso sería un pouco o Galicia. Vas a vivir unha experiencia, non só a ver pelis ou a ver curtas, que é difícil velas tamén, é verdade que dicía Juan, non? Ver curtas non é algo que faga xente normalmente. Podes ver series ou películas, pero curtas, ou vas a un festival ou senón non as ves, non? Entón aquí é como unha experiencia nova. Festa, birras, curtas raras, pásalo ben. É o mellor. Sí, que aparte que as curtas, imagino que tedes visto en toda a selección que tedes que facer aí de todo isto, que ao final as curtas tamén responden agora a unha cosa isto que é a concreción da historia, de contar moito con moi pouco tempo, agora que estamos nunha época de cine de 3 horas e demais, comercial, imagino que esas historias que con pouquiño quedas aí pensando, pero xiro pero isto que querí contar aquí, creo moi interesante o que tedes por aí. Falaba de eso, tamén de esas visións colectivas con xente, porque claro, estamos falando de, por exemplo, os filmes, por ir cos filmes estrela que tedes na programación, que serían o de primeiro de Freddy Krueger e as dúas primeiras de Terminator. Claro, haberá moita xente que igual cando foi ver isto tiña outra a un cine, a unha pantalla grande, tiña igual pois pouca idade máis, e non o mesmo socializar estas películas xa máis de adulto en un recinto como o do Galicia Freaky Film Fest. Pois sí, é o que ten facerse maior, que agora o dos 80 é retro e é cool. Pero bueno, claro, nós o vivimos, digo, por lo menos, digo, non alonsámonos tanto de idade, pero claro, nos Terminator 2 no seu momento miramos como, buah, que efectos especiais, o T-1000, metal líquido, wow, digo, é normal, pero claro, tanto tempo pasou. E agora, claro, a novidade é miralo en pantalla grande. Nunca o vimos en pantalla grande, tampouco. Cando saíron, son destas películas que son míticas, que viches miles de veces na tele ou así, pero en pantalla grande, non vin xa máis.
Bueno, Terminator 1 nada que nin nacera, pero Claro, por eso o noso festival ve tampouco. tamén diso, non só Claro, do desa cinema de nostalgia. xénero e o fantástico, que bueno, que isto é fantasía, e Claro. tamén desa cultura pop que ten moitísimo potencial e moitísimo percorrido para alimento freak, vamos. É un festival que vive entre dúas findes de semana, por entendernos así. Comeza o 20 de setembro, que é a parte cinéfila, porque creo que logo tamén vos pregunto que hai unha cousiña xa que podemos ir abrindo apetito, nunca mellor dito. Pero iso, temos a primeira fin de semana do 2021 con a estrela de Terminator, ca estrela do festival desta edición co Terminator a primeira e a Nightmare on Elm Street, Pesadelo en Elm Street. Logo tedes unha cousa que o sábado, se non estou rebocado, 21, o Peque Freak. Correcto, sí. ¿De qué va iso? Porque claro, ao final esto están falando eso de traer novos frikis pequeniños para que se vayan achegando a este mundo, non? Atraelos desde pequenos xa. Sí. Nada, son tres bloques de curtas para peques, divididas, dúas son para todos os públicos e outra é para maiores de 7 anos, porque entendemos que hai pois algunhas cousas que os peques non... Bueno, máis que os peques os pais tamén, non? E as nais, se hai un pouco de terror, se hai un pouco así, pero bueno, ir introducíndos nese mundillo, ¿no? de friki, tamén para que vexan outras cousas que non sexan os debuxos míticos que hai na tele, que son como moi todos iguais, non? E aquí hai historias pois diferentes, ou historias que con as que eles podense identificar tamén, ou soñar, non sei, darlles como outra visión da cinematografía ou deste medio audiovisual, non? Que teñan xa un pouquiño desa parte. Sí, é iso, é o de un día inteiro para eles. Porque creo que o cuarto ano que o facemos. Eu creo que por aí. Sí, creo que sí. Funciona moi ben. E a peli dos peques, que claro, é interminable. A cousa viña tamén por que nós, como dicíamos antes, xa somos maiores, temos cada seu fillos, fillas, e nós queremos non deixar de ir a estes eventos. Entón, ás veces temos que traelos. Polo tanto, darlles contido para arrastrar a ese público cautivo que son os nenos para que vayan cos seus pais frikis. Porque, eso, poñemos esas curtas que, como dicía Paula, buscamos outros contidos máis tolos, máis fantásticos, incluso algún respingo. E logo temos tamén un obradoiro de efectos especiais moi chulo que sempre vende todas as entradas, que fai o noso socio Ricardo Spencer, un experto en efectos especiais. E temos tamén sempre unha película que adoita tamén pois cumplir anos, desa índole. Pasamos polo Peque Freak Tron, Los Goonies, bueno, este ano tócalle a La Historia Interminable. Tamén cumpranos un peliculón da infancia para, bueno, para ponernos totalmente tenros. É unha estrategia para atraer os pais. Logo os nenos non saben que é, pero quedaránse aí enchufados porque sí, é moi bonito. E logo falabas eso do curso de Ricardo Spencer, pero logo tamén tedes máis cousas como un curso de escenación con Miguel Ángel Luque, e logo por falar un pouco tamén xa do resto de cousas que tedes por aí, a Obradoiro de guión, de terror, e tamén a Feira Freak, que entendo que segunda edición este ano, entendo que o primeiro ano foi ben, non? Sí, moi guai, moitos participantes. Sí, teñamos dúbidas de que funcionara, pero entre que susto colleu os días fortes do festival e o desenvolvemos na Praza Elíptica, aquí en Vigo, que ten moito movimento e quedamos moi contentos. Eles tamén, porque parece que repiten, e hai moitos tamén que se anotaron. Está moi guai porque tamén hai... O ano pasado era máis acaído porque traballábamos sobre Akira, cultura xaponesa, manga, todo encaixaba máis. Pero este ano, claro, é simplemente de artesanía, de ilustración, pero cunha componente, pois sí, alternativa, freak. Estás a todo en marcha para lanzalo. A verdade é que é moi guai, sí, vai adiante.
que iso sea xa o 27 e 28 de setembro, eso, como dis, na Plaza Elítica, que todo isto, as proxeccións e todo isto tamén na contorna, para os que non somos así de zona Vigo, contorna da Plaza Elítica, nos propios cines Amberlic, que están dentro da Plaza Elíptica, sí. No centro comercial. Sí. Dentro do centro comercial. Moi ben. Pois se vos parece, xa que estamos en Recuncho Gamer, logo falamos un poquinho tamén de Terminator de Pesadelo en Elm Street en concreto, pero primeiro preguntarvos como lle andades co tema videoxogos, porque por saber. Aquí estamos o alfa e o omega. Paula é unha super experta máquina. Bueno, experta non, son moi fan. Os videoxogos forman parte da miña vida. Eu sempre fui un pouco reacio. Sí que me metín as miñas partidas o Alex Kidd. Vale, ben. E algunha cousa así. E bueno, xusto agora acabo de mercarlle ao neno unha Super Nintendo destas mini da retro con as novas, con el Mario, con el Street Fighter e todas estas, vamos. E estamos, bueno, reencontrándome cos videoxogos un pouco. Claro, isto un pouco que a dúbida se compras para neno ou para ti, pero bueno, en fin, isto xa... Sí. Non, todo por e para él. Sí. Bueno, pero Alex Kidd xa é pilotar un pouquinho, que aí estamos xa en historia tempo, clásica. Alex Kidd. Sí, historia clásica de Sega e demais. Pois propoñemos un xogo que vai ser a partir de 8 imaxes que vamos poñer aquí, adiviñar se son de un videoxogo inspirado en Terminator, de un videoxogo inspirado en Pesadelo en Elm Street ou outro videoxogo de outra franquía nos que aparece en Terminator ou Freddy Krueger. Outra franquía, por exemplo, imaginade que en Mario, en Super Mario aparece Freddy Krueger, que xa imaginades que non vai pasar, pero bueno, todo isto lanzamentos oficiais, xogos que existen, non nada que se fixo así con mods nin cousas raras. E logo eso se identificade xa é un punto que non convalidan para nada, pero bueno, por darle así un pouco numeración á cousa. E logo tamén outra segunda pregunta, pois igual un dato aleatorio, pois película en concreto na que está inspirado ou consola na época na que saiu e demais. Vamos a erros. Así que, se vos parece, imos con iso. Primeira imaxe temos aquí... Esos son los tumbadores. Terminator 2. Sí, esos Terminator 2 fijo. Vale, está de xa directísimo. Es de la Super NES, puede ser. Pois é todo correctísimo. Non sei se Super NES ou Mega Drive porque era a mesma versión, pero están esos dos puntazos aí. Efectivamente, é o Terminator de o Judgment Day, o día do xuízo final, non sei se esta captura concretamente de PlayStation ou de perdón, de PlayStation, de Super Nintendo ou de No, quer decir, de Super Nintendo ou de Mega Drive, pero bueno, que eran lanzamentos, eran o mesmo xogo, máis ou menos. Vamos ver un poquinho máis ese movimento. Aquí temos a Chuache aí con... Wow, que guapo. Isto xa é o momento final do xogo. Efectivamente, é que xa non che pregunto máis, xa de todos os datos, pero sí, era Terminator 2 neste caso. Sí. O que estamos vendo antes era a imaxe no comezo do filme, que son estos xogos que a principios dos 90 pasaba moito, que sí que había moito videoxogo de película da época, pues, de Parque Xurásico hai 400.000 xogos, de Terminator non hai tantos, pero tamén... Pero hai, hai un huevo. No, de Terminator 2, xa vos digo, é a única de Terminator 2 que vai haber, xa vos digo que hai uns cantos xogos máis, aún que era de recreativas de destaca pistola directamente, de arcade, creo que era de Sega tamén. Houve versión para Game Boy, se non lembro mal. Hai un xogo de xadrez, videoxogo de xadrez de Terminator, o sea, hai tamén un pinball que creo que está inspirado en Terminator 2. O sea, que hai bastante material. Pois moi ben, esta tiñádela. Imos se queredes ca seguinte, 2 puntos de momento, e desmallaos. Ahora ca seguinte, a ver que pode ser. Wow. Ostras, esto me recuerda al Maniac Mansion. Bueno, paleta de cores pode ser parecida, sí. Sí. A ver, vamos ao primeiro. Que vos ten máis pinta isto? Que poden dar Terminator por aí ou Freddy Krueger por aí? De Freddy. No, es Freddy, sí, parece Freddy. Sí, eu creo que ven de Freddy, algo de terror seguro. Sí, é un videoxogo que directamente se chama Nightmare on Elm Street. Efectivamente, un videoxogo Nightmare on Elm Street. Queredes xogar un pouquiño sobre que consola ou ano aproximadamente pode ser? Damos aí un rango de 3 anos para arriba e para baixo, pola pinta que vos ten. Non es de PC esta?
del 90, digo. Non é de PC esta versión, pero sí Non. que houve de curvo tal. Pero bueno, 90 pareceme ben. O xogo é do 89, así que vamos a dar por bo. Era da Nintendo. O sea, Da NES. Da NES. Aí tedes o cartucho co Toma guapo ya. de Freddy aí. Co guapo de Non Freddy sabía. aí. Cartuchaco. Sí, no, cartuchaco e tal. E vamos ver un pouco o movimento, porque isto, claro, o argumento era que é un dos poucos xogos de NES que pode xogar a atacar os xogadores, que non hai moitos. Basicamente tienes que andar apañando polo nivel osos de Freddy, pero en algún momento entraba o sono e entón aparecía Freddy que xa viño por ti directamente. Tienes que andar Qué básico. eso, no mundo dos Qué soños. maravilla. Sí, a ver, en esta época case todos os xogos eran scroll, desplazamento horizontal Sí. e un pouco plataformas. O sea, o nivel de Torimi sempre comentamos moito que tes unha serie como a dos autos locos e todo isto, que dis, é un xogo de cartas, clarísimamente o que tens que facer, non, fixeron Claro. plataformas co can. O sea, pues, era unha época, os 90, que era todo plataformas, todo xogo de plataformas Sí. de saltar por aí, da igual, por que? Non, acá xa que saltar e demais. Por que non? Bueno, pois ben, ides malladísimos, xa que a ver se complicamos un pouquiño. Imos ca terceira imaxe, terceiro xogo. Este hai que facer igual un pouco máis de zoom, vamos a poñer un pouco máis grande todo isto. Non Por aí pon algo de T800 o de arriba, pero bueno, demos unha pista co Ten que ser das Terminator últimas de 1. Terminator. Non, este Este- non é tan novo. A ver, que isto Resistance, aparece en vertical non é casual. É de Digo por darvos móvil. unha pista. é de móvil. É de móvil, efectivamente. É de O sea, móvil. vamos a deixar é un xogo de Terminator de móvil. Das dúas está baseado en algunha das pelis de Na Terminator. primeira. Non sei Non? Bueno, a no. mellor, claro, se é de móvil será das últimas pelis, a mellor que houbo, Proba. como se chama esta? Resistance ou algo así. No, Dark Fate ou Salvation Genesis? É unha desas. Bueno, vamos a deixar un punto Vale, medio porque vale. é unha desas. Era Das concretamente, bueno, o xogo chamase Terminator Genesis Future Genesis. War, que é un xogo de Vale. móvil de xestión de mundos De que viene Skynet a acabar De con a sesión? cidade. Vale, vale. O sea, sí, montas aí o teu imperio de Skynet, está aí o Choache tamén dándoche instruccións. Todo isto. Hola, que nos vai atacar a resistencia, temos que poñer aquí as máquinas, todo isto. Xogo Es un para móviles, Que bueno. sí, pero con micropagos e demais. Esa, non. Vale. Sí, bueno, eso, aproveitando de ter aí un modelo en 3D de Schwarzenegger e demais. Claro, en Genesis que era esa versión ainda encima, que era xa co CGI rejuvenecido, que era un pouco así, un pouco máis complicado. Claro, o das pelis Terminator as vos a 1 e 2, non? Normalmente o consenso vai por aí. Sí. Sí. Pois xa se complica un pouquiño. Despois a cousa Sí, xa sí, como Alien. vai en vamos, decadencia, algo así. non? Punto medio, vamos aí punto medio, vamos 5 puntos e medio. Neste caso, pois pues, o xogo para móviles saído a raíz da película de Genesis, que se non lembro mal de 2015. En este caso, pois pues eso, por montando aí o zafarrancho con coste 800 e varias variantes. Imos co seguinte xogo. Lembramos que poden ser xogos das propias pelis, pero poden ser que aparezan en outros mundos, xogos. Digo polo que sexa. Vamos ca seguinte imaxe. Sarah Connor. Corre, Vale, Sara. Perdón. temos a Sarah Connor ben, pero non sei, a ver, vou tirar de Pablo un Parece poquinho. el Sims con Sarah Connor. No, Non é ese es Sims, el Fornite. Es el Fornite. Está malladísimo, é o Fornite cando cas skins de Sarah Connor e o T800. Efectivamente, Fortnite chegou a este punto. Vale, es que Fortnite, en Fortnite hay de todo, sí, ¿no? en Fortnite está todo, pero xa vos digo, todo isto oficial, e nada, pois teníamos aí a Sarah Connor por Fortnite adiante. Non xoguei aí. nunca o Fortnite. Eu tampouco, eu xoguei- unha ou dúas veces, pero non me gusta. Eu xoguei unha vez, aparte en streaming, era en plan, señor maior xoga ao Fortnite, que era unha cousa así moi tal. Moi ben, pero xa o deixei. Retireime no alto. O sea, gañei dúas partidas e dixen, aquí, retiro o invicto. Unha vez, Xa pero me bueno. e logo porque non mola, No, como infantil. Hai moitas cosas. No, no tiene nada que ver con infantil. no. Está ben, pero en fin. Bueno, pois Oye, eso, sí hai que no. Sarah Connor.
E ao final o Fortnite para algunha xeración tamén hai puntos de coñecer pois algunhas franquías ou referencias pop a través desto. Imagino pois se meten pois eso, a xente de Terminator aquí a meter a Sarah Connor o T800 e demais, pero bueno, é unha cousa xa casi ser relevante culturalmente tens que aparecer no Fortnite últimamente, parece ser, vai un pouco por aí. Pois bueno, manlladísimo, o sea, Fortnite e isto. Esta vai ser un pouco máis rara, pero bueno, eu creo que ides chegar aos datos en concreto. Hai que ver ben a imaxe, imos ca quinta. A ver que vedes aquí. Hostia, que bueno. Padre de familia. Vale, tedes o videoxogo. Ou, bueno, a franquía do videoxogo. E a ver se vedes alguén aí, se ves algo que teña a ver con Terminator ou con Freddy. Vamos aquí a ampliar a imaxe ben. Está Freddy arriba a la derecha. Arriba, sí. Freddy. É correcto, é correctísimo. Era Freddy que aparece no xogo de móvil de Padre de Familia, no que podes desbloquear a Freddy Krueger. Que guapo. Que fuerte. Que fricada. Isto é un xogo tipo, non sei se os Sims, bueno, vas facendo casiñas, vas facendo o teu propio cuajo vas non sei, a vila de Padre de Familia, e houbo desto como un xogo de móviles que van sacando tamén contido cada pouco. Pois non debe ser, imagino que preto de Halloween, houve como un pack de desbloquear personaxes con Peter Griffin e equipo que iban vestidos de cazafantasmas. Tienes que desbloquear a Alien, Predator, non lembro quen era outro, e Freddy Krueger. Entón, neste caso, pois isto. Xogos destos que son de un pouco de botarte aí 4 horas desbloqueando, facendo tap en cousas, tal, pero ao final, eso, cando consigues todo, desbloqueas a Freddy Krueger e das poucas aparicións de Freddy. É verdade que Freddy ao final creo que ten son 6-7 xogos nos que aparece, así que tamén ao final pois foi facendo visitas a outros xogos, como facía visitas nos nosos soños ou algo así. Todo ben. Eu sei dunha DLC, pero non sei se é o seguinte. Sei que xogo. Bueno, se sai xa veremos, senón me callo. De feito, aparecen un par de DLCs máis, a ver se o que controlas ti ou o outro. Non sei. Vamos con este vamos a deixar a Juan, porque este creo que é bastante claro que vai sacar peli e todo. Ui, que aprieto. No, este eu creo que é bastante explícito. Sí, está aí a 3, non? Isto é o xogo de Terminator 3, efectivamente. Queres ti tirar, Paula, sobre que xeración de consolas pode ser? Un pouco polo ano da peli. PS2, parece? PS2 ou así. Pois é PS2 e Xbox, efectivamente. Saiu para PlayStation 2 e Xbox. Ten fama de ser un dos... Non vos lembra un pouco a Blade. A Blade 2 tamén. Sí. O a Matrix ao final, aí esos gráficos PS2. Era esa época. Canto danos fixo Matrix para según que cousas. O sea, sí, Matrix, pero para como se rodou... GTA. Sí. Pois imos ver un poquinho máis. Es que ao final era un xogo en primeira persoa, pero que logo de cando en vez pois se metían esas escenas. Creo que aí estaba xusto a que víamos con... Como se chama? TX, creo que era o robot este co coiro vermello. Bueno, Terminator. Sí. Bueno, non hai ningún Terminator con boa hostia, tamén. Salvo de Dove. Unha metade líquido. Sí, pois eso, intercalaba estas fases en primeira persoa, que eran un pouco bastante feochas. É un dos xogos máis frouxiños, que se coñecen tanto de Terminator como casi incluso da historia do xogo. Está aí no cupo dos malos. Pero bueno, logo, cando había algunha loita, algún contra un, pois facían ese modo un pouco máis tipo Street Fighter. E bueno, pois estaba curioso. Al final, sobre todo un shooter deses, non? Sí, era no que incidían. Vamos a ver se sabemos esta. Non vou entrar en detalles. A ver, eu creo que este é relativamente fácil. Sí, bueno, ese es Freddy. ¿O qué? Y ese... no, es el Mortal Kombat, ¿no? Mortal Kombat. Sí, Mortal Kombat. Este es... Mortal Kombat. ¿Cómo se llama? ¡Qué guapo! El del hielo. Hostia, Sub-Zero. Sub-Zero. Saberías... Non sei se era esto DLC que estás pensando ou é outro. Non. A DLC... Vale, pues... sigue. No, se queres comenta. É o Dead by Daylight. Dead by Daylight, esa. Que un é Freddy e outros se escapan del, non sei que, así. Non xoguei, pero coñece. Hai varias. Sí, pois estaba dudando, era outro así que tiña en dúbida de se poñer ese ou outro. Eso, Dead by Daylight, que é outro así grande DLC, que creo que é un xogo 2010, pero que logo en 2017 recibiu eso, un parche no que vas... Ten varias DLCs, además, un montón. Sí. Hai unha
Efectivamente, pois aí te lo dato perfecto. E no caso en concreto, Mortal Kombat, non vos fago dicir en concreto calé, porque é complicado. Aparte, Mortal Kombat, co dos números empezaron 1, 2, 3, e a partir de aí teño un cacao. Super extra, non sei que. Non me acuerdo. Non super extra, pero que agora saiu o 1, que técnicamente é o 12. O sea, está pero un con número, porque logo houve outra vez o Mortal Kombat sen número, que é este, pero que é o 9, no que estamos agora neste xogo. E aquí vemos eso, en movimento aquí este Sub-Zero, efectivamente, era este. E aí está Freddy, que vende dun churrasco. E nada, a loitar aí. Bueno. Hai que dicir que non vai aparecer que Terminator tamén apareceu en Mortal Kombat. Xa vos aviso que non vai sair, pero tamén nun dos posteriores aparece Terminator. Aparte creo que sería o Terminator de Terminator 2. En forma máis humanoide, non tanto metales máis. Imos xa se non lembro mal, co último. Imos xa co último xogo. Que este de aquí que tedes na imaxe. Robocop. Sí. Con el robot de la OCP. A OCP, eso que de Freddy Krueger ou... No, a empresa maligna ultracapitalista de Robocop 1 e 2. De Robocop. Pois entendo que contra quen se enfronta Robocop? Contra Freddy Krueger ou contra Terminator? Con quen llevamos dar? Supoño que contra Terminator. Eu creo que debe ser un T800 raro ou así, non? Sí, pode ser que saia algo máis. De feito, eso, Robocop vs Terminator creo que nace como unha colección de cómics de banda deseñada que logo tivo varias adaptacións a videoxogo, comezando por... Bueno, antes de comezar, de que consola credes que pode caer isto? Sobre que época? Master System 2. Mega Drive. Bueno, pois dixéchedes todo consolas nos que saiu. Creo que esta imaxe en concreto é Super Nintendo, pero no, esta creo que é Mega Drive, pero sí, Mega Drive, Master System, saiu tamén a NES, que imos ver aquí. O de NES tiña outra pinta así distinta. De NES máis cuadradote, non? Sí, mira. Sí, mira, este o de NES que era así, víase máis, tiñas máis espazo para ver e demais. Era un pouco máis áxil incluso. Logo, o que estaba vendo aquí, que efectivamente era o de Master System, tamén en Mega Drive, con un pouco de cambio gráfico en rails, pero bueno, era basicamente o mesmo xogo. Tamén así moi con esta violencia así un pouco. Sí, moi de arcade. Ou tuvo unha versión tamén para Super Nintendo, que era, bueno, un pouco o mesmo estilo, cambia un pouco gráficamente porque, bueno, a Super Nintendo tiene un pouco distinto, pero tamén outro estudio. E logo, de Robocop contra Terminator, de feito, temos tantos xogos case como con Freddy Krueger, porque tamén houve versión para Game Boy, que tamén é outro xogo distinto. Que guapo. Que guai, que guai. Houve un que non sei se este é oficial ou é fan que houve para Windows, que é Robocop 2D, que é Robocop vs Terminator, que hai, bueno, ten un pouco de apariencia un pouco de xogo flash destos de 5, pero bueno, aí temos a tal. E incluso, como os comentaba antes, no Mortal Kombat, neste caso no 11, aí pode ser volver ao duelo entre Terminator e Robocop, porque os dous eran tamén descargables, para estes dous. Impresionante. Bueno, para este xogo. Sí. Entón era unha maneira de revitalizar esta saga. Sí. Por sorte, Robocop no quedamos posible enfrontamento entre Terminator y Freddy en el Mortal Kombat. Están en xogos distintos. Este é o Mortal Kombat 11, Freddy está no 9. Seguramente versións de PC existe a posibilidade, pero de unha maneira un pouco non oficial, seguramente con mods e demais. Imaginas, Paula, tener eso aí? No, pero non vos quitaron exclusividade do vosso vídeo presentación, que seguro tamén está chulo, que este no... Quedou ben, quedou ben. Sí, moi ben. E nada, pois moi boa nota. Eu creo que a todos lles rascachedes un punto tal. Logo quitaría aquí un cronómetro. Falta unha colaboración de Terminator, que é no Broforce, bueno, non sei. Que podes elegir, ese xogo é unha pasada. Podes elegir, bueno, hai héroes así de acción de todas as épocas. Podes estar con Sarah Connor non sei. A de Terminator, Ripley, hostia, que non me salía. Con Ripley, con la de Patachunga, que le llamo yo. La de Planet Terror, ¿sabéis? Que tiene la pierna con la Gatling. Esa. Sí. Luego Neo, está Terminator también. Está... Bueno, hay un montón de ellos. Está Chuck Norris. Bueno, ese juego es una pasada.
O mellor de cada casa. Broforce. Entonces, bueno, pues está aí Terminator. Sí, que con el ojo. ese xogo recomendarnos témolo pendente. Hai que dicir que Sí. eso, Terminator, hai moitos xogos. Tamén se alguén que está vendo o vídeo quere deixar nos comentarios algún que non tocáramos, pois xa vos digo, Terminator hai moitos, hai xogo de pinball, de Terminator 2 xa estou vendo por aquí repasando, hai mínimo 7 ou 8, do primeiro Terminator tamén houve varios, destos que se van por fora, pois isto, o propio Robocop vs Terminator, pero hai un Terminator 2029, Terminator Resistance, tamén na época que está aí un pouco entre Terminator 1 e Terminator 2 nas películas, o sea que hai moito máis, e que se alguén lle faltou algún dos que comentamos por aquí, pois tamén que o deixen nos comentarios e seguimos aí a conversa. E nada, por último eso, por que Terminator e Freddy Krueger entón este ano? Por que xuntar estes dous iba a chamar monstruos? Creo que Sí. somos esclavos do Deus Excel, non? Temos un Excel maravilloso cheo de pelis e aniversarios, confeccionado por o noso hackerman Nacho, que tamén é un bo fricazo dos videoxogos. Entón, xusto cumprían 40 anos as dúas. É o que ás veces axúdanos a tomar esa decisión, e o aniversario por o noso festi pasaron como pelis homenaxe, pois Alien, Brain Death, Evil Death, El Resplandor. Entón, bueno, buscamos algo que sexa Akira. que a súa imaxe e toda a idea do filme pois teña percorrido para facer cartéis, performance, poñer as pelis, vamos, a decoración. Ese é o motivo da escolla. E logo, bueno, que cuadren. E xusto este ano había estas dúas que non queríamos renunciar a ninguna. De aí viñámonos arriba e collimos as dúas. O ano pasado foi Akira, e por eso tamén estaba o tema do manga. Trouxemos a unha réplica da moto, unha expo, un fanzine. Bueno, un derroche, oiga. Bueno, pois ides con Excel, douvos a idea, xa que vimos aquí cosa de Mortal Kombat. A peli Mortal Kombat o ano que ven fai 30, creo. Digo por dar ideas. A primeira creo que ahora está saindo xente defendendo un pouquiño contra as de Street Fighter e demais, pero bueno, isto xa miraredes o Excel, valoradedes, e o ano que ven pois se toca falar diso, pois falamos dali. Incluso estaba que era de Super Mario Bros tamén, Sí, que era Blade Runner mal, efectivamente, sí. Sí. Como chamamos aquí. Pero bueno, convidar a xente a que se pase o 2021 o logo do 25 ao 28 de este mes de setembro para ir por zona Plaza Elíptica, e senón por primeiro por Galicia Friki Film Fest, esa ligación aquí na descripción deste vídeo, para tamén pillar abonos e pillar aí o sitio para ir con calma e comodiños. E se vos pilla por Vigo xa desde o 12, que isto é unha cosa que vos quería preguntar aquí para acabar con vos sabor de boca. Sí, bueno, estamos mirando e construindo a ver que sacamos de esa ruta gastronómica, pero sí que o 12 tamén comezamos con unhas actividades previas, cunha presentación dun libro no AFNAC de Vialia, e o día seguinte facemos unha presentación oficial na Galería Maraca, un sitio tamén moi molón de Vigo, no que faremos algo tamén moi guai, que vai ser unha batalla de programadores, na que os programadores do Festi, con núcleo duro, que somos 5, pois escolleremos a nosa curta favorita, a defenderemos a garrotazos diante dos demais, e será un xeito tamén de presentar a vindeira edición. Tamén teremos unha partida, un trivia freak de cine no Cheyenne, un sitio tamén moi guai que hai aquí en Vigo para xogar a xogos de mesa moi chulos. Como dis, vamos, temos toda a información na nosa web, nas nosas redes, que a web é completísima, e que corran porque os abonos, os que saíron a prezos reducidos, xa se ventilaron, e nos esperamos eso, que veña moita xente, porque o que ven repite, o que falan de nós por aí, pois parece que molalles, non? O das curtas que poñemos e o ambiente. Pois quedamos xa pendentes para iso. Queda todo resumido.
Juan de Castro, director do Galicia Freaky Film Fest, Paula Pazo, coordinadora da programación do festival. Graciñas por pasar por Recuncho Beiner. Vémonos noutra partida por aí. Gracias a ti. Gracias a ti. Yes. Bye.